Boas noites e benvidos un día máis aos servizos informativos de Estrada Televisión. Hoxe a información pasa por unha concentración que tivo lugar na zona de institutos en contra do recorte do salario dos funcionarios do Goberno Central. Esta e outras noticias ya resumimos en titulares. Eficaces e inxustas, xa que lóxicamente están recargando o que é o peso desta crise sobre os servizos públicos, cousa que empezaron facendo tamén sobre o que foron os traballadores. Vimos anunciados dun recorte que nos entendemos que vai en contra das alternativas que desde a CIG Ensino propoñemos a saída desta crisis e que mentres se lle estivo incentivando que a banca privada con 300.000 millóns de euros desde o 2007 hasta agora, eses cartos que se invertiron na banca privada non se devolveron para o Estado. Ahora mismo agrisados, que bueno, que creo que se logró bastante la idea. Los niños trabajaron en eso, los adultos trabajaron en eso también, todo el mundo lo cogió con agrado. Al principio alguna gente se quedó un poco así cuando se trabajó en tonos grises porque no estamos acostumbrados a mucho color, y yo quise cambiar un poco la temática, que aprendieran a trabajar con otras. O vindeiro sábado actuarán as corais polifónicas de Santa Cruz de Ribadulla, de Luou e de Berres. O domingo 6 será o turno da coral Endesa de As Pontes e da polifónica estradense. Tamén se tratou por primeira vez de xeito global o problema da supervivencia de simboloxía franquista nalgún dos rótulos. O criterio era comenzar polo respecto á denominación popular, restaurar a microtoponimia dos diferentes lugares, Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. CIG Ensino realizou esta mañá unha concentración nos arredores do Instituto Antón Losada en contra dos recortes dos funcionarios anunciados polo Goberno Central. Bueno, hoxe estamos aquí manifestándonos, concentrándonos dentro dunha campaña de movilizacións que facemos por parte da CIG Ensino para protestar contra as medidas anunciadas polo Goberno Central, medidas que nós calificamos de ineficaces e inxustas, xa que lóxicamente están recargando o que é o peso desta crise sobre os servizos públicos, cousa que empezaron facendo tamén sobre o que foron os traballadores. Vimos anunciados dun recorte que nos entendemos que vai en contra das alternativas que desde a CIG Ensino propoñemos a saída desta crisis e que mentres se lle estivo incentivando que a banca privada con 300.000 millóns de euros desde o 2007 hasta agora, eses cartos que se invertiron na banca privada non se devolveron para o Estado. Agora mesmo vimos anunciados dun recorte que é ineficaz. No Estado español hai moitas cousas das que recortar antes de recortar os soldos funcionarios. Funcionarios que moita xente ten a concepción de que somos os privilexiados e se fai tamén campañas mediáticas falando de nós como se fóramos os vagos. Pero hai que ter en conta que hai un 27% dos funcionarios que son eventuais, non son fixos, e que máis do 70% dos funcionarios do Estado español cobran menos de 1.000 euros. Lóxicamente, os funcionarios, os docentes, o profesorado que está aquí concentrado leva perdendo poder adquisitivo, o 12% do poder adquisitivo durante 10 anos. Agora mesmo vemos que se pactou en Madrid unha consideración salarial do 0,3, agora veñen este recorte dun 5% dos salarios en salarios complementos,
soldo base e que tamén se nos aplica as pagas extras, e nos entendemos que é un recorte que é ineficaz e injusto. Entón, nos entendemos que, vamos a ver, xa desde outubro do 2008 comenzamos a mobilizarnos e a manifestarnos en contra das medidas que estaba tomando o Goberno Central e o Goberno Galego para sair desta crise. Se comenzou, como falei antes, dando incentivas cantidades a quenes nos meteron nesta crise, que foi a gran banca privada, esta especulación terrible que fai a propia banca, e non se atallou o problema. Estos créditos que se deron millonarios á banca privada non serviron para que as empresas tiveran máis facilidade a hora de pedir os créditos, nin moito menos, nin para que os traballadores tiveran máis acceso aos medios, non. É necesario perseguir o fraude fiscal, é a alternativa que fai a CIGA. Hai un 27% de diñeiro negro que ronda polo Estado español, diñeiro que non tributa, diñeiro do que o Estado non se beneficia, nin nós que somos os membros deste Estado non nos beneficiamos. Por outro lado, hai que perseguir ese fraude fiscal, hai que acabar cos paraísos fiscais. É necesario tamén acabar ca doble vida, esta xente que cobra fundacións como a Duquesa de Alba, que é o ente público que máis subvencións cobra a nivel de Estado. Hai que acabar tamén co que é a precariedade no traballo, e hai que potenciar a empresa pública. Como pode ser que a enerxía, a electricidade, forme parte da empresa privada, non sexa pública? Como pode ser que as eólicas non sexan públicas, senón que sexan privadas? As telecomunicacións, hai que potenciar esa empresa privada. E é necesario invertir nos servizos públicos, porque os servizos públicos son garantes de igualdade. En estes tempos de crisis deben ser amortiguadores, debe ser un colchón que amortigua as desigualdades sociais. Os servizos públicos non teñen que ser nin competitivos, nin teñen que ser rentables. Esa non é a súa función, non somos el Corte Inglés. Os servizos públicos, o ensino público, a sanidade pública deben de ser públicos, para todos. Que teña o mismo dereito a acceder a esa educación, tanto o neno que vive nunha chabola en Pollo como o fillo da Mancio Ortega. Eso do que se trata. Hai que tamén redefinir o sistema financiero galego. É necesito ter un instituto de crédito oficial galego. É necesario ter unha banca pública galega. E que estes créditos que se lle conceden á banca, que repercutan nas empresas e non se queden para que eles ganen millóns de euros ao ano, mentres por outro lado os traballadores e a empresa pública é quen paga a crise. Esta tarde noite inaugurábase na sala de exposición do Teatro Principal unha nova edición da exposición de Novos Valores. Nos acercámonos por ali antes da inauguración. La exposición en sí se fue trabajando, la idea era hacer una serie de trabajos con poca cantidad de color, o sea, la mayoría en blanco, negro y grises, y los colores que se fueran a usar agrisados. Que bueno, que creo que se logró bastante la idea. Los niños trabajaron en eso, los adultos trabajaron en eso también, todo el mundo lo cogió con agrado. Al principio alguna gente se quedó un poco así cuando se trabajó en tonos grises porque no estamos acostumbrados a mucho color. Y yo quise cambiar un poco la temática, que aprendieran a trabajar con otra serie de tonalidades, que inclusive hay cosas aquí que están hechas principalmente en grises y sepias y ocres, o sea, poca cantidad de color, para variar un poco la temática que siempre ha habido aquí de continuidad, de mucho color, de mucha historia, y lo que quise fue variar un poco la presentación. Creo que el trabajo es muy interesante, ha sido muy bueno, la experiencia ha sido positiva, todo el mundo respondió muy bien, y bueno, los trabajos, creo, a mi criterio, tienen bastante calidad, o sea, la gente se esmeró en el trabajo. Yo estoy muy contento con los alumnos porque han asimilado perfectamente todo lo que se les pidió. Incluso los niños, sobre todo los niños, se adaptaron perfectamente a la idea y la desarrollaron muy bien, muy bien. Este es el 13º aniversario que cumplimos y creo que las expectativas pues, han sido las mejores. Yo estoy muy agradecido, muy contento a todo el alumnado. Desde aquí le quiero hacer precisamente agradecerle mucho todo el impulso que han tenido y las ganas de trabajar. Merecen ahora, los niños sobre todo, merecen un descanso. Han trabajado muy duro, pero bueno, yo veo un resultado, veo que se ha conseguido, en todos estos años se ha conseguido un trabajo muy bien hecho. Desde luego siempre se puede superar, se puede mejorar, pero independientemente de eso, la gente ha trabajado con muchas ganas, que es lo más importante. Creo que la exposición, todo el que la vea posiblemente le agrade. Hay cosas que a lo mejor a alguna gente le choca un poco más o no, pero bueno, para eso está. Se hace precisamente para todos los gustos. Hay cosas que van a gustar más, hay cosas que van a gustar menos.
Tengo aquí de todo, en este caso tengo acuarelas, tengo trabajos al óleo, tengo mucho dibujo, tengo incluso un toque de fotografía, que es una sola, pero muy bien, me gusta mucho la foto que se mandó, que es de Tania. O sea, tengo trabajos de distinta factura, muy bien realizados, técnicas mixtas, hay de todo. Y hay una buena cantidad de obras porque, bien se ve, las paredes están llenas. Se ha trabajado muchísimo, ha sido un curso muy intenso, muy largo, pero bueno, llegamos ahora al final, ahora hay que descansar un poco. Faltan algunos trabajos que no se trajeron, trabajos muy buenos que quedaron, que no se pudieron traer, pero bueno, de todas maneras, para otra ocasión puede quedar. Yo estoy muy orgulloso de los alumnos que yo tengo, muy contento. Merecen todo el premio, todo el esfuerzo. Vaya, un premio para darle es poco, sobre todo a los niños. Ya no hablo tanto de la gente mayor hace mucho esfuerzo y tal y qué sé yo, pero bueno, ya la gente mayor va con otras miras, pero los niños, después de estar estudiando y todo ese problema, y la gente joven también, están cansados, se agotan y todo ese problema, y bueno, y aún así hace un esfuerzo enorme. Yo, de la única forma que los puedo premiar es así. Yo espero que les guste, espero que se sientan bien y que vean su trabajo, por lo menos que vean su trabajo aquí, que la gente lo pueda apreciar, que la gente lo pueda ver, todo el que venga, y que vea todo lo que han hecho, que no es solamente el trabajo mío, es el trabajo de todos, es un trabajo colectivo, es un trabajo de todos. Esto es prácticamente, aquí hay gente que viene de Silleda, aquí hay gente que viene de Agorada, aquí hay gente que viene de distintos lugares y la mayoría de la Estrada, la mayoría. Y bueno, pues de Cuntis también me vienen señoras, o sea que esto se ha generalizado y realmente yo lo aplaudo. Yo sinceramente estoy muy contento. Puede haber algún fallo, puede haber alguna crítica, alguna cosa que se pudiera haber mejorado, pero bueno, el resultado está aquí y bien se ve. Entonces yo le doy las gracias a todos una vez más y bueno, que disfruten la exposición. Bien, otra cosa que quiero señalar es que se va a abrir el salón hasta el día 15 y el horario de apertura es de 8 de la tarde a 10 de la noche. Los fines de semana, sobre todo el domingo, abriré yo, porque los compañeros que vienen por la noche me abren el salón por las noches, por las tardes. Entonces, los fines de semana abriré yo más temprano, posiblemente a partir de las 6 de la tarde, sobre todo el domingo, hasta las 10. Y bueno, y va a estar hasta esa fecha. Yo que hubiera querido extenderlo hasta las fiestas, pero me es muy complicado y no voy a extenderlo tanto tiempo, no me es posible. Pero bueno, espero la asistencia de todo el público, a ver qué resultado da. Esta fin de semana celebrarase un ciclo de música coral na primavera na que intervirán diversas corais galegas. Onte presentouse o ciclo de música coral na primavera, que se desenvolverá os días 5 e 6 de xuño no Teatro Principal ás 21 horas da noite en ambos os casos. O vindeiro sábado actuarán as corais polifónicas de Santa Cruz de Ribadulla, de Luou e de Verres. O domingo 6 será o turno da coral Endesa de As Pontes e da polifónica estradense. A Polifónica de Santa Cruz de Ribadulla formouse no ano 1995 e participou en máis de 140 actuacións nos seus 15 anos de historia, tanto en territorio galego como en Portugal. Está composta por 30 voces mixtas e dirixida por Ana Pazos. No seu repertorio inclúe pezas tradicionais galegas e españolas, así como música sacra e panxoliñas. Pola súa banda coral polifónica de Luou foi fundada no ano 2001, no seu da Asociación Cultural Amámoa. Desde 2009 está dirixida por Juan Núñez Seoane. Nos seus 9 anos de vida, a coral realizou numerosas actuacións na nosa comunidade. Anualmente organiza en Luou un certame de corais, que este ano alcanza a súa 5ª edición. O seu repertorio abarca desde polifonía clásica ata música coral contemporánea, cunha amplia presenza de música popular galega.
A Coral Polifónica de Berres é creada no ano 1999 por un grupo de veciños desa parroquia. A partir dese momento, a coral comeza a súa andadura, con innumerables actuacións por toda Galicia e Portugal. Desde o ano 2005 está dirixida polo profesor Diego Neira. O repertorio que interpretarán o sábado incluye canción popular portuguesa, vasca e galega. A agrupación pontesa foi fundado no ano 1974, cos auspicios da mencionada empresa. Na actualidade está dirixida por Olga Vigo. No seu repertorio, con cerca de 150 obras, figuran as máis célebres compositores universais, de polifonía clásica, sacra, habaneiras, etc., ademais do folclore popular galego. A coral ofreceu máis de 400 concertos en toda España, Suiza e Portugal, e foi mencionada en numerosos premios. Por último, a Coral Polifónica Estradense naceu no ano 1996, coa idea de recuperar a tradición musical deixada pola desaparecida masa coral. Foi presentada en público no ano 1997, baixo a dirección de Xavier Comesaña, quen continúa no cargo deste momento. Esta coral non se conforma co repertorio tradicional de xénero, senón que inclúe ópera e zarzuela, a que lle permite ofrecer un abano de temas moi amplo. A coral ofreceu concertos en Portugal, París e Cuba, ademais de numerosas actuacións por toda Galicia. Este próximo venres vaise celebrar na sala de exposicións de Caixa Nova unha mesa redonda para analizar a situación da nomenclatura do rueiro estradense. No 2002 creouse na Estrada unha comisión nomeada por consenso dos diferentes grupos políticos con presenza no Concello para analizar a situación da nomenclatura do rueiro estradense, co fin de atender ao feito de que se corrixiran erros e se fixaran propostas para os novos viais que carecían de nome. Tamén se tratou por primeira vez de xeito global o problema da supervivencia de simboloxía franquista nalgún dos rótulos. O criterio era comenzar polo respecto á denominación popular, restaurar a microtoponimia dos diferentes lugares e logo fixar propostas de figuras e valores exemplares que dende o ámbito local ou universal servirán para promover unha socialización positiva e unha dignificación dos espazos públicos. Produto deste traballo, entregouse unha proposta que puidera servir de base para desenvolver o proceso de normalización das denominacións do rueiro estradense. Para avaliar a situación, logo de 8 anos, vaise celebrar unha mesa redonda na que estarán presentes os membros daquela comisión e que tratarán os seguintes temas. Valentín García tratará a Comisión do Rueiro, un intento por completar e normalizar o rueiro. Xosé Luna San Martín tratará as figuras e referencias literarias do noso rueiro. David Otero, a Alexandre Bóveda e outros grandes ausentes do rueiro. Xoan Carlos Garrido, a Lei da Memoria Histórica e o rueiro local. E Olimpio Arca, a microtoponimia e referentes históricos do rueiro estradense. Este acto celebrarase o venres 4 de xuño ás 8 da noite na sala de exposicións Caixa Nova. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, participará o próximo venres nos actos de inauguración das diversas obras acometidas en Lagartóns que organizan os veciños desta parroquia. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, participará o venres nos actos organizados polos veciños de Lagartóns con motivo da presentación pública dunha serie de actuacións levadas a cabo na súa parroquia. Os actos comenzarán a partir das 10 menos cuarto coa visita á antiga Casa Escola, recentemente restaurada polo Obradoiro de Emprego. O inmoble atopábase nun avanzado estado de deterioro e abandono. O pasado mes de outubro, os alumnos comenzaron coa que foi a primeira das obras practicadas desta edición do Obradoiro formativo. A actuación incluiu a instalación dunha nova cuberta de fibrocemento, posteriormente revestida con tella curva do país. Tamén se equipou o edificio con canalizacións de pluviais. En canto ás fachadas, retirouse a vegetación que cubría o edificio e as vellas fiestras, moi danadas polo paso do tempo. As cales foron sustituídas por unhas novas realizadas en carpintería metálica. Ademais, derrubouse un tabique para acondicionar un aseo para o seu uso por persoas con discapacidade. A planta baixa foi reparada por completo, cun novo solado e alicatado, aumentando tamén a súa accesibilidade. Posteriormente, os veciños e o rexedor visitarán as novas beirarrúas construídas entre o campo da festa e o monumento agrarista, executadas a cargo do Plan FEIL do 2009. Esta actuación tivo un orzamento de 203.890 euros e incluíu instalación de saneamento e realización de beirarrúas e a instalación dos servizos básicos correspondentes. Aproveitando esta obra, renováronse as conduccións da traída do auga, e instaláronse as infraestructuras básicas de saneamento de pluviais e residuais,
así como unha rede de báculos de alumeado público. Este servizo será inaugurado oficialmente este venres. As beirarrúas construíronse sobre o vial que une o campo da Festa e os núcleos de Oviso, Os Tatos, o Outeiro e o Monte, e teñen unha longitude de 680 metros cun ancho de 180 centímetros. Despois das visitas ás obras xa rematadas, terá lugar unha cea popular e a actuación dos grupos Os que hai e Regato de Matamulleres. A estes actos os veciños convidaron tamén os alumnos do Obradoiro e os representantes da empresa que construiu as beirarrúas. Facemos agora unha pausa para a publicidade. A Escola do Moble da Estrada atópase agora mesmo en pleno rendemento, xa que onte tiña lugar a selección de alumnos para o segundo dos cursos que ten concedidos. Fai apenas unha semana daba comezo o primeiro dos cursos da formación pertenecentes á programación AFC 2010, en concreto o curso de Banista, no que está previsto que remate o vindeiro día 9 de decembro. Actualmente estánse simultaneando clases teóricas e prácticas, ao fin de que os alumnos realicen un primeiro acercamento ao plantexamento global do curso, coñecendo a maquinaria e ferramentas necesarias para desempeñar a profesión con autonomía e seguridade. O curso de Banista atópase completo, con 15 alumnos, dos cales o 93% dos participantes son homes e o restante 7% mulleres. No tocante á procedencia do alumnado, o 86% proceden do propio Concello estradense e o 14% restante do veciño Concello de Cuntis. A media de idade dos alumnos é de 23 anos, destacando que o 40% dos participantes teñen 20 ou menos de 20 anos. A Oficiña de Emprego para esta especialidade remitiu un total de 64 alumnos, que en todo momento se lles deu prioridade frente a aqueles que proviñan de convocatoria pública efectuada a través dos medios de comunicación. Na xornada de onte tiña lugar a selección de alumnos para o segundo dos cursos que a Consellería de Traballo a través da Dirección Xeral de Formación e Colocación concedeu a Fundación de Exposicións e Congresos de A Estrada. Para o curso en cuestión, a xente comercial presentáronse ao proceso selectivo un total de 24 aspirantes, dentre os cales serán elixidos os 15 participantes que integrarán a especialidade. As clases neste curso darán escomenzo o vindeiro día 14 de xuño, rematando o 30 de setembro do presente ano. Os participantes en ambas as dúas especialidades, sempre cando remate un curso con avaliación positiva, terán dereito a percibir un diploma acreditativo de formación recibida ou no seu defecto, acreditación de asistencia ou ben das unidades de competencia cursadas e aprobadas. Igualmente perciben unha axuda económica dependendo das súas circunstancias persoais, segundo o establecido pola Consellería de Traballo. Perante o presente mes de xuño, a Escola do Moble atoparase a pleno rendemento no referente ás mencionadas especialidades formativas. Esta pasada fin de semana, os veciños do Uzande, a través da Asociación A Fervenza, fixeron unha viaxe a terras de Monterrei, en Ourense. A pasada fin de semana, a Fervenza do Uzande tomou rumbo ás terras ourensás de Monterrei, un vale encaixado entre o macizo central galego, a Serra do Lourouco e os montes de Ríos. A primeira parada foi na cidade fortaleza de Monterrei para visitar o recinto, especialmente o Palacio Renacentista, a Igrexa Gótica de Santa María e a Torre de Don Sancho, a que subiron os excursionistas para contemplar unhas vistas impresionantes sobre o val que se estende cara a Portugal. Mesmo se podería ver ao lonxe a Torre de Monforte de Chaves. O segundo destino foi o Casco Vello de Verín. Realizouse un pequeno roteiro urbano que pasou polos lugares máis emblemáticos da vila, casas ilustres, convento da Mercede, estatua do Cigarrón, praza de García Barbón, capela de San Lázaro, casa do Escudo, etc. O xantar realizouse na área recreativa das Baloucas, á beira do río Támega. Xa pola tarde fíxose unha visita ao recinto de Cabreiroá para probar as augas na fonte do Minarete, creado a principios do século XX polo emprendedor Xosé García Barbón, e para pasear polas inmediacións do antigo balneario e parque, con máis de 2000 exemplares arbóreos procedentes de todo o mundo. Imos xa co tempo e os números da sorte.
Na xornada do xoves continuará a influencia anticiclónica, con ventos frouxos e condicións moi estables. Haberá ceos poucos nubosos en xeral. Agás pola mañá no litoral norte, onde se manterá un ambiente máis anubrado por mor das brétemas, que serán máis persistentes no litoral da Coruña. Pola tarde aparecerán nubes altas polo sur. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos ou descenderán, mentres que as máximas non terán cambios. Ventos frouxos de compoñente norte. A combinación gañadora no sorteo da Bonoloto de onte martes é a formada polos números 8, 18, 20, 22, 41 e 48, complementario 46 e reintegro 0. O número gañador no sorteo da 11 é o 39.762, 39762. É o momento de recordar en titulares as novas máis destacadas do día. Eficaces e insustas, xa que lóxicamente están recargando o que é o peso desta crise sobre os servizos públicos, cousa que empezaron facendo tamén sobre o que foron os traballadores. Vimos anunciados dun recorte que nos entendemos que vai en contra das alternativas que desde a CIG Ensino propoñemos a saída desta crisis, e que mentres se lle estivo incentivando que a banca privada con 300.000 millóns de euros desde o 2007 hasta agora, eses cartos que se invertiron na banca privada non se devolveron para o Estado. Agora mismo agrisados, que bueno, que creo que se logró bastante la idea. Los niños trabajaron en eso, los adultos trabajaron en eso también, todo el mundo lo cogió con agrado. Al principio alguna gente se quedó un poco así cuando se trabajó en tonos grises porque no estaban acostumbrados a mucho color, y yo quise cambiar un poco la temática, que aprendieran a trabajar con otras. O vindeiro sábado actuarán as corais polifónicas de Santa Cruz de Ribadulla, de Luou e de Berres. O domingo 6 será o turno da coral Endesa de As Pontes e da polifónica estradense. Tamén se tratou por primeira vez de xeito global o problema da supervivencia de simboloxía franquista nalgún dos rótulos. O criterio era comenzar polo respecto á denominación popular, restaurar a microtoponimia dos diferentes lugares, Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Isto foi todo por hoxe. Desexamos que pasen unha boa noite, saúdos e deica mañán.